Estou na rúa comercial Nakamise, moi preto do templo Asakusa. Creo que o dixen ben. Creo que é Asakusa, non Akasuka. A veces é complicado cos nomes. Hai xente vestindo a roupa típica, kimonos, sobre todo xaponeses, pero bueno, tamén algún estranxeiro. Supoño que se poñen así para ir ao templo. É moita xente. Hei de decir que vin a unha mala hora, porque me levantei moi tarde, pero é o que hai. Cada un con súas limitacións. A miña é erguerme cedo. Aquí temos unha tenda de doces. Some sweets. Aquí unha de abanicos. Aquí máis tradicionales. Supoño que no verán fai falta. Incienso, xollas. Comida. Algún tipo de comida. Esta señora está vestindo un kimono. Moita xente, moita xente. Mais doces. Mira os pasteliños de Doraemon. Que outro día Clara me preguntaba. Aquí están. E nada, vou seguir paseando. Bueno, xa estou no templo. Temos unha pagoda, parece que de 5 pisos, ao templo aí diante. Menos mal que me colleu unha hora sin ninguna xente, a verdade é que está valeirísimo. E agora vou entrar. Ao parecer este templo é moi antigo, creo que dá no 600 e pico, pero parte foi destruído nun bombardeo durante a Segunda Guerra Mundial. Seguramente non se note o que está reconstruído, pero aos meus ollos, vamos. Hai uns bichos feos. Aquí hai estas caixas que vemos aquí que conteñen uns palillos. A xente ten yens, logo sacan un palillo polo orificio que ten esa caixa metálica e sai un número. E con número poden ir a estas caixas que supoño que están numeradas, ainda que eu non entendo o que poñen. Abren esa caixa, sacan o papel, e se o papel pon boa sorte, perfecto para eles, xa teñen boa sorte, poden marchar a casa felices. E se sale un papel de mala sorte, non hai problema, só teñen que coller, doblalo e colgalo aquí mesmo. E así poden marchar tranquilos de que non se van levar a mala sorte con eles. Iso sí, os 100 yens xa os deixaron atrás, pero 100 yens realmente non é nada, son menos de €1, bastante menos de €1. Aquí debe ser como un incensario, sí. Un montón de incienso. Esto gustaría yo a mi pai. Papá, este é o sitio para ti. Incienso a tope, concentrado. Sales afumado de aquí. Ademais, mira como fan coas mans para que lles vaya
todo incienso para eles. Aquí xusto a carón do templo, outro mercadillo moito menos concurrido, moito máis tranquilo e moito máis bonito, co chan todo de madeira, cheo de tendas tamén, e con un arrecendo a un postre que están preparando aí na entrada que se me fai a boca a auga e igual acabo picando. Ao final non acabei picando porque había demasiada cola, seguín paseando por ese mercado, seguín pasando polas rúas do arredor, vin cousas bastante guais como as katanas, como as caricaturas, como cousas de manga, cousas diversas, e incluso Hello Kitty. E pouco a pouco foi-me entrando bastante fame. Entón busquei un lugar para comer algo que aínda non comera ata o momento, aí, en Xapón, que é udon. O udon máis básico é un arroz con unha gamba en tempura. Con un té. Para baixar ese udon, que por certo se diferencia bastante do ramen, aínda que as dúas son fideos, as dúas teñen sopa, é unha sopa moitísimo máis lixeira, un caldo máis claro, e os fideos son fideos moito máis grosos. Ben, como decía, empecé a camiñar cara unha torre que é a torre máis alta do Xapón. A miña intención era realmente subila, aí está. Era subir ata arriba e ver a vista, porque ademais o día estaba relativamente despexado, cousa que non tiven outros días, pero non puido ser porque non o tiña reservado, entón se quero ir, terei que volver. Non pasa nada, foi unha boa camiñata e o dito, terei que volver se me apetece tanto subir. Por sorte fora o concello o día anterior. Estou en Akihabara, que, bueno, non sei se se ve así, que é o distrito, digamos, friki ou nerd por excelencia, donde veñen todos que lle gusta o anime, o manga, os xogos, hai un montón de salas de xogos. Acabo de ver un cat café, que seguro que a Marina lle encantaría que entrase eu. Me vino por fora e xa me chegou os gatos moi monos. E agora vou dar un vistazo a ver que hai por aquí, que tipo de entretenimento hai, pero hai bastante ambiente. Está anoitecendo xa. Tamén hai tendas de electrónica varia, incluso electrodomésticos. La verdade é que ainda non mirei ningún precio para ver si compensaría comprar algo aquí ou que. E como eu tamén son un pouco friki, acabo de mercar un dorayaki, que era para os que creceron con Doraemon, era o pasteliño que comía Doraemon. Ou Doraemon ou Nobita, a verdade é que non me acordo. A ver que tal sabe. É de... como levo comendo aquí xa varios destes, non destes exactamente, pero está recheo de pasta de como se chama, de fava vermella, que é algo moi común nos postres asiáticos, é algo doce, no, aínda que a nos fava nos sona as favas do cocido, é algo moi común e moi doce, está moi rico. Para min ten algo de semellanza co chocolate, aínda que non é chocolate, evidentemente. Neste lugar hai 7 plantas de sala de xogos.
A nivel de música é un pouco demencial, é un pouco como as feiras, como a festa do Albariño, as atraccións, porque cada aparato ten a súa propia música, entón é un barullo constante. Paravane. Este señor está jugando como algo de cartas. No sé o qué. Este é o nivel máximo de friquismo. O sea, videoxogo e cartas ao mesmo tempo.